neste mesmo momento. Pois hoxe tocoulle a Marisa Darzúa, porque mira, ela na súa casa matou nesta ponte 2 porcazas terribles, E algún ruido fixo a porca por aí que escoitei, fixo a porca un ruido, bueno, pois as porcas parece que están mortas, Escoita, vaya traballiño ten, porque cada porca xabaleira pesa 100 kilos, así que tense que poñer ao lío porque senón non lle dá tempo. 100 kilos en canal, cuidado. 100 kilos cada unha. Madre mía, bueno. O caso é que os chourizos dá gusto comelos, perdan o seu traballo. É verdade que Marisa pediu axuda, 3 persoas máis, por exemplo, súa irmá Carmen, menos mal, porque claro, é que hai que lavar as tripas, hai que remixer a zorza, hai que embutir, hai que atar, hai que colgar, hai que prenderlle o lume. Que o que digo, que o seu traballo dá, mirade por aí. Fai 2 meses coñecíamos a Marisa e os 2 porquiños que estaba criando. Hoxe, día 9 de novembro, estamos con ela porque matou o venres e están facendo os chourizos, así que haberá que axudarlles, digo eu. Pero pódese vir molestar aos traballadores. É hoxe o día dos chourizos, que é o que se fai? Lávanse as tripas, imagino que será o primeiro. Lávanse as tripas, póñense a escorrer un pouco, dáse unha volta á zorza para que oxe, e despois Ca máquina que embutidora, esta, pois vais metendo a carne, vais salindo polas tripas, e eu vou vos axudar, home. Home, pareceme ben. Pois vou quitar a chaqueta logo. Tes algo para deixarme? Sí, teño un mandil. Aí tes un mandil. Ai, mira, pois veña. Nada, perfecto. Que tal estou? Ben, quedache de maravilla. A ver, eu non é por nada, pero parece mentira que me tiveras que facer tío nudo tendo aí atrás o que están atando os chorizos, E esta é como a parte final xa da cadea productiva, que é cando estades aquí facendo os nudos aos chorizos, non? Si, os nudos e os chorizos. Cando vos rompe a tripa, por exemplo, que facedes? Cabreo que entra. Sí. E xa estou preparado, vamos coller logo a balda esta. Perfecto, e agora o primeiro que hai que facer é como remover todo, non? Revolver. Fago ben, ou? Estás facendo moi ben, moi ben, moi ben. A prova de que se fixo ben é que as mãos están así, morenitas. Eso. E aí. Pois veña, imos logo aquí a darlle o maquinillo. Vai, Marisa. E agora vou ir aquí cos atadores profesionais, a ver que tal se me dá. Parece? A ver, Maite, imos logo agora atar a ristra de chourizos que fixemos aí. Así. Vale, ok. Son os nudos simples, verdad? Sí, Vale. uno e outro. Claro, Vale, e aquí cortamos os dous. Non cortes tan preto. Cortamos os dous, non? Sí. Non ataches moito, Atar xa te... Atar... Claro, isto fío ten que ir ao rio. A ver... Como vais? Pois a min atar non é o que mellor se me dá, que dá aquí Maite, pero bueno... Fai falta malla. Que vos iba a dicir? Que mentre eu quedo aquí practicando, quedo-me a comer con vos, quero probar a zorza, sí? Claro. Perfecto, pois nada, vou quedar aquí atando, axudando todo o día e probámoslo todo. Fame non pasamos, que é o importante. Corta. Perfecto, pois vou cortar logo. Ale, pois veña, vamos seguir aquí axudando. Ale. De que pintaza. Bueno, ata o 31 deste mes de decembro, atención, e pódense prorrogar, continúan impostas as medidas para evitar que chegue a dermatose nodular contagiosa nas vacas. Ben sabedes. E atención, porque calquera animal que veña para unha